Ola, bons días, somos Samuel, Brais, Mauro e Daniel. E nós vamos facer dous experimentos chamados "Queres ver o que hai dentro da túa boca?" e outro chamase "A luz que engana a túa mente". E os nosos compañeiros van pasar a facer o primeiro experimento. Queres ver o que hai dentro da túa boca? Nós imos facer o experimento "Queres ver o que hai na túa boca?" Para iso necesitamos unha xeringa, Dous vasos do mesmo tamaño, unha agulla, unha lupa unha pinza e un punteiro láser, aunque a pinza é opcionable e nós non a vamos utilizar. porque vamos a utilizar a man. Enchemos a xeringa da auga. Colocamos a xeringa entre dous vasos e apretamos o embolo, ata que quede pendurada unha gota. Por trás da gota, acendemos un punteiro láser que señale a gota. Nunha parede branca vemos como a gota fai de lente converxente ou lupa, e o raio da luz, ao pasar por ela, se dispersa e ofrece unha imaxe do interior ampliada unhas 10.000 veces. Na imaxe podes apreciar como os microorganismos se moven. Isto está perfecto. Explica. Agora poñemos damos a xeringa e vai salir unha gota. E Mauro co punteiro vai intentar apuntar a gota e que se vexa no folio. Está aí. O igual que facemos ca gota de auga, podemos facelo con cuspe ou con auga dun charco. Dependendo da mostra que collamos, podemos diferenciar as partes das células. Agora, o imos facer con cuspe. E agora apuntamos co punteiro láser. Esos que aparecen son os microorganismos. Mauro, pon el folio más para arriba. Ahí, más para arriba, más. No lo dobles, recto. Ahí. Perfecto. Y ahora así, ahí. Buah. ¿Cuántos microorganismos? Buah. ¿Os vedes? Estes serían os microorganismos. Ola, o noso experimento chámase "A luz que engana a túa mente" e para explicalo temos 4 pasos. Para o primeiro paso, fainos falla unha moeda de 1 euro ou de 50 céntimos, un vaso cheo de auga e un recipiente opaco, o sea, que a luz non pasa sobre el.
Colocamos a moeda no fondo do recipiente. Retirámonos ata que solamente vexamos o borde da moeda. Sin movernos, Daniel vai verter auga despacio. Agora vemos a moeda mellor e aumentada. Para este segundo experimento necesitamos unha frecha á esquerda, un vaso sin auga e un vaso cheo de auga. Temos unha frecha hacia a esquerda nun papel. Situamos a frecha frente ao vaso vacío e a frecha non cambia de dirección. Cando a mesma frecha a situamos no vaso cheo de auga, pódese apreciar que a frecha cambia de dirección. Para o noso terceiro experimento, empregamos un lápiz e un vaso cheo de auga. Introducimos un lápiz nun vaso transparente. Ten auga e temos que observalo con ollos á altura do vaso. Vemos que o lápiz engorda. Sen embargo, se o apreciamos donde arriba o lápiz, volta Volta ao seu tamaño orixinal. Para este cuarto experimento necesitamos, isto é unha caixa transparente, pero neste caso é un CD. Despois, un mecheiro, un vaso cheo e unha candela. E para este experimento necesitamos a axuda de un adulto para encender a vea con mecheiro. Agora, coa vela xa encendida, colocamos unha candea encesa diante dun vidrio transparente. Detrás do vidrio colocamos un vaso transparente con auga. Despraza o vaso de auga con auga e observamos que a candea encendida está dentro da auga. Vemos grazas a que os obxectos reflexan os raios de sol hacia os nosos ollos. Estos raios teñen trayectorias diferentes según viaxen pola aire ou pola auga. Ademais, sofren fenómenos de reflexión e de refracción que varían as súas trayectorias. Cos experimentos conseguimos ver a moeda. Cando vertemos a auga, a frecha que cambia do sentido, o lápiz como se estivera partido e a vela como se encontrara dentro do vaso. Ata aquí os nosos experimentos da luz. ¡Ata a próxima!